Alumnos do Colexio Jaime Balmes de Noia representaron esta mañá un dos beléns viventes máis grandes da Barbanza, organizado polo profesorado con todo coa colaboración de nais e pais, ademais do conserxe do centro. Arredor de 15 anos, aínda que comezou o Colexio Jaime Balmes de Noia recreando o Belén vivinte. Co tempo foi medrando a tencher este polideportivo, converténdose nun dos únicos e maiores Beléns vivintes da Barbanza. O Belén comezou fai moitos anos, fará uns 15 anos ou máis. Era unha cousa simbólica, era moi pequeno, era no comedor do centro, era unha representación moi pequeniña só para os nenos de infantil. Pero bueno, pouco a pouco foi medrando, igual que foi medrando o colegio en instalacións. Cando dispuxamos deste pabellón, pois a verdad que comezou nunha esquina do pabellón e pois pouco a pouco se foi convertindo no que vedes agora. Para poder realizar esta bela estampa, contase coa colaboración de nais e pais, alumnos e alumnas e mestres. Os preparativos para a confección do Belén comezan xa no mes de novembro. Hai moito traballo para dar vida a un Belén vivinte como o que aquí se realiza. E dende o pasado xoves comezou a instalación da decoración no pabellón do colexio. Contase ademais con animais de carne e oso facilitados por Fontanería Carou. É complicado no cole, pois os nenos os temos, os animales, pois temos a colaboración de pais que traen os seus propios animales para o Belén, e bueno, o demais, traballo dos profes, dos alumnos e dos pais que desde a casa pois elaboran os traxes e todo o demais. Arredor de 300 alumnos e alumnas recrean os momentos que rodearon o nacemento do neno Xesús. Non falta detalle, as lavandeiras, o rei Herodes, os pastorciños, os reis magos, ata a estrela anunciadora descendendo do ceo. Mira, eu son a profe de música, leo profe de educación física, entonces entre os dous, eu monto a parte máis artística de representación, leva máis a parte técnica, o conserxe do cole axúdanos, profesoras que están tamén do centro que fan a decoración, entonces entre todos un pouco organizámonos e conseguimos isto. Cantos alumnos participan? 300 nenos pode haber en total. Sí, hai nenos que non participan porque non queren ou non lle gusta ou por conviccións religiosas, pero un 90% sí que participa. Este festival de Nadal é dos máis agardados do ano para o alumnado e tamén para os proxenitores. A verdad que este festival é un dos puntos fortes do colexio e despois tamén o de fin de curso. En fin de curso tamén montamos algo grande, pero este é máis entrañable. Os máis encantados, os protagonistas, que malio esforzo que supuso, saíron moi satisfeitos. Falamos con eles. E paje. Contame un poquinho, que tal? Moi ben, aunque se sale pocas veces. Pocas veces o pase. Sí. Pero ten un traballo dos máis importantes, acompañar ao rei. Bastante, sí. Máis importante. Un dos máis importantes, eh? E que é o que máis te gusta deste Belén? Axudar a facelo bastante. Hai que esperar e cando nos toque a nosotros tenemos que ir para arriba e tenemos que bailar. E que está todo o traballo que tenes que facer? Traballaxedes moito? Si. A ver, contame, que fixéxedes? Estuvimos aí na posada. Bailar e tal, facer que cortamos leña, algo así. Que o pasamos ben aquí todos, bailamos e tal. El rei Herodes. Un papel moi difícil, non? Bueno, pois, máis ou menos. Vechas que ensaiar moito, contame un pouquinho todo o traballo que fixeste. Bueno, pois, fuimos organizando as coreografías e nos escenarios. O pabellón estaba teigado de nais e pais que non quixeron perderse este espectáculo.